Ben, bos días. Doulles conta de cal son os asuntos que Marea leva ao Parlamento Pleno que terá lugar a semana que ven. Consideramos que son fundamentais. Os primeiros deles, o que teñen como misión é suplir a irrelevancia política de Núñez Feijóo, a súa incapacidade de xestión e defensa dos intereses do noso país. Unha delas, evidentemente, estou me referindo á suba das peaxes da AP9. Estamos diante dunha estafa cidadá masiva que, desde logo, parece xa a estas alturas difícil que vaya a tutelar nin o Partido Popular nin o Goberno español, que as súas maiorías amordazando tamén as institucións dificilmente o noso Parlamento, pero, desde logo, por intentar o que non quede. Creemos que esas subas son absolutamente abusivas, que son estafas sin precedentes no noso país, de prácticamente un 4%. Se está rindo todo o Estado de nós, porque aparte é o lugar do Estado onde máis soben as peaxes por ano que ven. Se está rindo todo o Partido Popular, se está rindo Núñez Feijóo, porque a súa maioría absoluta non é quen nin de gañar unha sola partida a Íñigo de la Serna. Íñigo de la Serna, cando foi no outubro pasado o tema do trazado para a chegada do AVE a Ourense, Feijóo xogoulle a Íñigo de la Serna, e agora Íñigo de la Serna nos está castigando a todos por ese debate interno, por esa chulería de Núñez Feijóo contra Íñigo de la Serna. Esa pelea de galos nos está costando un 3,8% por ano que ven. Parecenos absolutamente inaceptable que esas leas internas entre o señor de la Serna e o señor Feijóo nos teñan que costar a todos os cidadáns e a todas as cidadas de Galicia ese diñeiro. Decimos isto porque somos conscientes, sabemos que o Goberno podería conxelar as taxas para 2018, os precios, se les quixeran poderían facelo, despois a empresa sería libre de discutir esa limitación nos xulgados se quere, como ten feito máis veces. Poderían facer iso, pero non o van facer. E non van facer porque é unha proposta esencial de Íñigo de la Serna seguir castigando a Núñez Feijóo. De tal maneira que, como xa nos castigou cos orzamentos de 2017, cunha reducción do 30% en infraestructuras, como xa nos castigou co veto simplemente a debater no propio Parlamento do Estado Español a transferencia da AP9, non digamos xa a nosa proposta, que en Marea xa saben que non nos conformamos ca transferencia da titularidade da AP9, senón que queremos a súa nacionalización para o público. Ademais, tamén coherentemente con iso, a iniciativa desta semana irá encamiñada tamén a realización dun estudio sobre ese custe do rescate para o público. Claro, nos encontramos con que temos todo isto bloqueado, igual que sucedeu co tema do corredor atlántico ferroviario, onde, unha vez máis, Fomento, con Íñigo de la Serna á fronte, volveu a aplacar a Núñez Feijóo e se riu da comedia esta que fixeu tanto cos gobernos de Asturias e Castela e León, pedindo ese corredor. Se sabía que era financiable, se sabía que era posible facelo de forma inmediata, se sabía que eso crea as condicións para despois poder discutir a súa inclusión definitiva mediante a modificación do regulamento do ano 2013, pero non. Fomento castiga unha e outra vez a Núñez Feijóo, a pesar de ser a única maioría absoluta dentro do Estado, con esta situación. A nos parecenos absolutamente rexeitable esta situación. É dicir, nos parece que estamos cargando todas e todos os cidadáns cunha estafa, cun castigo. Isto é unha tomadura de pelo que non temos por que asumir. É unha situación que é absolutamente bochornosa desde o punto de vista político. Causa incluso bochorno e vergonzalle a ver como un presidente que ten maioría absoluta no seu Parlamento non é capaz de crear unha interlocución suficiente dentro do seu propio partido co Goberno de España para, se xa vai ser imposible que as conxeren, polo menos que señan as subequiparables do resto do Estado. Nada, nin eso. Temos o castigo por a forma de actuar de Núñez Feijóo, dunha forma imprudente, unha forma inconsciente, unha forma que absolutamente, pensando que actuando con maioría absoluta se actúa con impunidade, e a soberbia propia da maioría absoluta nos está costando a todos un 3,8% por ano que ven nas autopistas. Consideramos que iso é inaceptable. O segundo tema que levamos tamén ten que ver ca incompetencia de Núñez Feijóo de xestionar os intereses de Galicia. Estamos referindo
o Laboratorio Europeo de Contaminación de Bivalvos. Constatada a inexistencia de ninguna solicitude formal por parte do Goberno de Núñez Feijóo e por parte do Estado a nivel europeo con relación ao laboratorio, cabe preguntármonos que estuvo facendo Núñez Feijóo durante todo este tempo. Nada, vender fume, unha vez máis, vender fume. Aquí xa non é un tema de irrelevancia política, é un tema de incompetencia, porque se fose capaz de facer, polo menos, as xestións mínimas, agora non teríamos que padecer esa vergoña que nos ven das institucións comunitarias, onde se nos dice que non hubo ni siquiera ninguna solicitude de carácter formal en relación a este tema, non? Ben, pois nos preguntaremos por isto no pleno do Parlamento. Somos conscientes de que hai outros grupos que o fan, pero é que isto é absolutamente alarmante. Así, non saben nin presentar unha solicitude. Bueno, a que vamos chegar? Esta é a capacidade de xestión que nos vendía Núñez Feijóo? Pois xa vemos en que queda. Hai un segundo bloque de asuntos que tamén teñen que ver ca incompetencia de xestión e que denunciou Xan Marea no seu momento e que afectan a valores fundamentais como o medio ambiente ou como a nosa riqueza económica. Estamos falando do tema da contaminación que as cinzas poden arrastrar aos ríos e ás rías de Galicia. Nos dixémolo, na semana seguinte a que se producise a vaga de lumes, pretendemos discutir no Parlamento unha serie de medidas urxentes. Vostedes se lembrarán que incluso a mí mesmo me quitaron a palabra para non poder falar deste tema, e no seu momento lles trasladamos unha serie de medidas urxentes que queríamos simplemente presentar no Parlamento e que non podemos ni siquiera facer, no que debía ser a Cámara da voz de todo o país, non solamente dunha parte, non podemos facelo. Unha desas medidas era facer medidas de carácter de choque, un plan de choque para evitar que a escorrentía producise a contaminación dos ríos e posteriormente das rías. Pois ben, levamos tamén isto como pregunta ordinaria para esta sesión, habida conta de que o milagro empezou a chover e, polo tanto, o que xa se sabía que iba a pasar, e a pesar de que a climatoloxía lle concedera ao Goberno da Xunta de Galicia un mes de gracia, non souberon aproveitalo para facer o necesario para facer a fixación de chan. Non solamente non o fixeron, sino que en relación ás primeiras medidas que adoptaron os concellos pola súa propia conta de intervención nos montes queimados, dixeron que ni siquiera se iban financiar. Bueno, pois este é o goberno que temos. Entón, en Marea, para suplir isto, levará ao Parlamento este tema, tamén para evitar que os efectos das cinzas acaben contaminando as rías e acaben dañando os bancos marisqueiros, como hai indicios racionais de que poda suceder na desembocadura do Verdugo e na desembocadura do Umia. Outro tema que levamos é o plan de choque contra a velutina. Levamos insistindo neste Parlamento todo o que vai de legislatura, e nos pasa o mesmo que ca couza da pataca. Se toman medidas que son absolutamente timoratas, non se é capaz de ver a situación en todo o seu conxunto, e, claro, cando se van tomando medidas máis grandes, xa é cando resulta insuficiente. Entón, nos propoñemos un plan de choque integral contra a vespa velutina. En canto a dereitos básicos da cidadanía, que é algo do que tampouco ten ningunha preocupación este goberno, nos ocupamos de tres cuestións. En primeiro lugar, en materia de medio ambiente, saúde tamén, a contaminación de lindano, como saben, que é un tema que preocupa a poboación e que deu lugar a verdadeiros problemas de saúde en xente concreta e que, por lo tanto, é necesario atallar de forma inmediata, e iso é algo que tratamos simultaneamente no Parlamento galego, mas tamén faremos no Parlamento español por medio do Grupo Confederal de En Marea. En segundo lugar, unha iniciativa en materias de políticas de vivenda digna universal. Neste debate que temos recurrentemente, sobre todo nos últimos tempos, sobre o marco constitucional, nos dixémolo moitas veces, a nosa principal preocupación son os dereitos da xente, e unha das cuestións que nos preocupan é que estean escritos formalmente sobre o papel dereitos que despois non se cumplen, e o dereito a unha vivenda digna, que recolle o artigo 47 da Constitución, é un deles, onde está proclamado pero sin unha tutela que faga efectivo ese dereito para todas as persoas. Pois ben, nos volvemos a insistir na necesidade de facer políticas que garantan o acceso a unha vivenda digna de forma universal. E, finalmente, porque ten unha ocupación transversal, non? A pregunta ao presidente será sobre o desmantelamento da sanidade pública. Nos entendemos que
o proxecto de lei aprobado da reforma da Lei de Saúde de Galicia é un verdadeiro atentado contra os dereitos fundamentais da poboación de Galicia, é un verdadeiro atentado contra un dereito universal básico como é o dereito á saúde. E é un atentado por unha doble consideración. En primer lugar, porque desaparecen 4 áreas sanitarias que son as que soportan o desenvolvemento dunhas políticas sanitarias de proximidade. E en materia de saúde, a proximidade salva vidas e a distancia crea problemas que poden causar mortes. E isto é unha evidencia que, por poñerles un exemplo moi claro e moi concreto, a negación do servicio de hemodinámica 24 horas para Lugo dá lugar a que a tasa de risco de mortalidade en caso de infartar fora do horario de oficina se eleve, segundo recoñecen as propias sociedades de cardioloxía e os grupos profesionais, hasta un 34%. Entón non estamos falando nin de especulación, nin estamos falando de algo moi serio, estamos falando da vida da xente. Entón, claro, a desaparición de 4 áreas sanitarias, que é o remache dunha política case oxis que xa supuxo un desmantelamento de servicios a nivel comarcal, o que dá lugar a unha pérdida dun acceso universal en termos equitativos a toda a población aos servicios sanitarios básicos. Xa durante os últimos anos, en áreas sanitarias como a de Burela, se deixaron de practicar operacións tan frecuentes como eran as varices, ou poñeron marcapasos, ou na zona do Barco, por exemplo, servicios de rehabilitación ou incluso análisis de sangre, na zona de Monforte determinadas operacións oculares. É dicir, estamos levando a cabo a precipitación da pérdida de servicios de carácter sanitario que hasta ahora se facían en proximidade e que, polo tanto, dá lugar a un recorte verdadeiro de dereitos, unido, ademais, ao desmantelamento do servicio de atención primaria, que debe ser o verdadeiro puntal de atención da sanidade pública. E isto é algo que ve todo o mundo, con independencia de a quen votasen, porque aquí houve moita xente que, de boa fe, votou o Partido Popular, pero na confianza de que non lles iban a quitar o médico, na confianza de que non lles iban a cerrar os hospitais, na confianza de que se iban a manter unha serie de servicios como les prometeron de Galicia, non? Ben, o que estamos vendo é todo o contrario. E isto non é algo que en Marea diga sin base de ningún tipo. Temos a evolución durante os últimos anos desde os hospitais comarcais, a reducción das operacións, dos tipos de operacións e da atención especializada que se realizaba e que se ven realizando, disminuindo nos últimos anos, pero que ademais, se collemos a reforma da lei, o que estamos vendo é que se cambian conceptos como na definición de zona sanitaria. Se dicía na redacción anterior da lei, se estruturará a atención sanitaria en función das necesidades da poboación, un criterio de acceso equitativo a un servicio básico. Ben, pois agora se modifica esa expresión por outra, que se fará en función dos recursos disponibles. Logo, se hai unha decisión gubernativa de pechar un recurso disponible, se producirá un desplazamento da poboación. Antes era o contrario, se temos unha poboación a que atender, construiremos infraestructuras sanitarias. O cambio é esencial. A supresión das áreas sanitarias, ademais, establecen espacios diferentes de gobernanza, non hai unha xestión próxima dos recursos, non hai unha planificación próxima das necesidades, non hai posibilidade de realización de campañas específicas en función das necesidades que teña a concreta población da área sanitaria, sin que a proclamación de existencia dos distritos supla a supresión da área sanitaria, porque despois tamén cabría preguntarse o seguinte: se é o mesmo distrito que a área, entonces non suprimas a área. Sabemos que non é o mesmo, sabemos que o distrito é únicamente unha excusa para levar a cabo a aniquilación da área. Ben, pois en materia de recortes de dereitos, en materia de desmantelamento da sanidade pública, faremos a pregunta a Feijóo. E dicimos tamén desmantelamento da sanidade pública porque a reconducción de todos os pacientes cara aos 7 grandes hospitais dá lugar a outro fenómeno ben curioso, e é que a nova poboación a que teñen que atender os novos, bueno, con esa nova delimitación de áreas, dá lugar a que os hospitais non teñan capacidade para atendela. E como non teñen capacidade, teñen que acudir de forma estructural aos concertos sanitarios que as privadas, de tal maneira que xa temos o negocio da privatización servido de forma explícita. Ben, pois estas serán as cuestións que a semana que ven abordaremos, a parte da que xa coñecen dos orzamentos onde formulamos a nosa propia proposta económica en clave social.
Se queren formar alguna pregunta. Como dixo aquel do chiste, foron aceptadas unha ou ningunha. Entonces, a nosa valoración ten que ser moi negativa. Nos dixémoslo moi claramente, para poder facer uns orzamentos atendendo as necesidades da xente, primeiro hai que ver, cuantificar cales son esas necesidades para atender os dereitos. É dicir, temos que satisfacer uns dereitos sociais básicos. E os dereitos son a educación, a sanidade, a asistencia social, a promoción do emprego, a calidade de vida, a ordenación do territorio. Ben, todo iso canto suma, tanto. Ben, a partir de aí hai que facer o orzamento. Ben, que recursos conseguimos e como os conseguimos. Ben, eso explicámoslo nós, xa no debate de totalidade, foi nos rexeitado, ben, pois dixemos, pois vamos a xogar no xogo agora das emendas parciais. Nos o que fixemos foi dar prevalencia ou preeminencia a hora de adxudicar o diñeiro disponible, que como saben xa non é o mismo que o debate de emenda totalidade, para atender necesidades sociais, para atender a satisfacción de dereitos sociais básicos. Puxemos o acento de forma moi especial, en primer lugar, en políticas activas de emprego, en políticas de igualdade, de caste transversal, igualdade relacionada co emprego, superación das situacións de violencia de xénero unidas ás situacións de igualdade e ás situacións de promoción de emprego, tamén a promoción de emprego para que poda retornar a poboación emigrada, tamén a capacidade de creación de novos servicios que permitan a xente nova ter expectativas de futuro e non ter que emigrar, tamén crear as condicións básicas para que a xente poda, se o desexa, exercer a paternidade e a maternidade responsables. Claro, trufa todo tamén o debate demográfico moitas veces cando convén, solo cando convén, non? E entón cando convén, non nace xente en Galicia. Bueno, nace xente en Galicia porque a xente toma a decisión de non ter fillos ou fillas como si lle gustaría, porque tamén eso non lo dicen as enquisas, porque non teñen unhas condicións mínimas de seguridade e de futuro. Entonces nos pensamos que a maior conciliación entre a vida personal e laboral pode promover iso, a un maior sistema de bolsas de estudio pode promover iso, as axudas no primeiro tramo da vida durante a infancia poden promover iso, e desde logo a estabilidade do emprego pode promover iso. Pois hai que ir aí, esas son as causas dos problemas que ten o noso país. Ben, pois nós, nas nosas emendas parciais, intentamos atallar todo ese fenómeno, intentamos atender a todo iso. Igual que intentamos atender, como acabo de explicar tamén para o pleno seguinte, a satisfacción de outros bens básicos, como é o tema da vivenda. Por iso tamén facemos cambios de partidas para poder incluir novas fórmulas, pois tanto para a promoción de vivenda en aluguer, como tamén do acceso en propiedade, mediante a construcción de vivenda pública, etc. É dicir, unha serie de claves que nos situarían nunha comunidade autónoma moito máis social que a que temos hoxe en día. Hoxe temos unha comunidade autónoma con un presidente á cabeza que se despreocupa da súa poboación, que abandona a poboación a súa sorte. O que pasou no durante a vaga de lumes é o que pasa todos os días no noso país, que temos un goberno que non se ocupa da súa xente, nin se ocupa do corredor de mercadorías, nin se ocupa do laboratorio dos bivalvos, nin se ocupa das áreas sanitarias. É dicir, que non se ocupan de nada. Entón, claro, a nos parecenos unha absoluta tomadura de pelo, e por iso tamén as nosas emendas van encamiñadas a intentar solucionar iso, polo menos intentalo. Despois chega a maioría, quedamos de segundos na votación e para o seguinte. Non, nada significativo, vamos, non. Moi ben, pois moitas gracias pola súa atención.